Son José Rozas, afectado de esclerosis múltiple, padezco outra enfermedade máis que é síndrome de Reiter. Me propuxaron realizar este reto que é o Mongol Rally, chegar a Mongolia, e para min isto supuxo, me deu moita ilusión, é casi como un compromiso. O Mongol Rally é un rally benéfico que leva celebrándose desde el 2004. Ano tras ano pretende levar a axuda necesaria a países necesitados de toda a zona, de Mongolia, de Ucrania, de Kazajstán, de Uzbekistán. Empecé con camións, traballei na fábrica da Toxa, na Coruña, e despois, por culpa dunha enfermedade que teño que xa padezco dos 18 anos, chamase síndrome de Reiter, empecé a ter brotes e tuve que deixar os camións a consecuencia deso. E agora, cando aquí Félix me falou do proxecto este, pois me gustou máis, porque conozco un pouco de que vai o tema todo por Europa, de que é o andar por países da fora, e ilusionoume muchísimo, e sobre todo, pois, para min agora facer este proxecto é como un reto, é superarme un pouco a mí mesmo polo problema que estou tendo da enfermedade. Non falo idioma ningún, falo castellano, gallego, pero bueno, eu penso que non fai falta saber idiomas para moverse por aí adiante. Estamos en época de crise e como en época de crise nadie ten moitos cartos, o que vamos a intentar é que moitos poñan moi pouco. O que máis logo me afectou como persona psicológicamente foi o haberme retirado, deixar de traballar. Para min foi algo que moi duro, porque eu sou unha persona que me gustaba moito o traballo que facía, gustame conocer outras persoas, andar por aí adiante, e sou unha persona que teño que moverme, non podo estar parado. E se unha persona con esclerosis múltiple como José pode facer un viaxe a Mongolia con todas esas carreteras destrozadas, con eses calores, esos fríos, e é por demostrar a esta xente que sí, que se pode vencer moitas cousas, que se pode tirar para adelante e que se vai tirar para adelante, e que así lo vamos a demostrar.